Para min é unha necesidade. Pois sempre quise dibuixar ou bailar, non outra cousa. Estuve facendo outras cousas pois pola familia, porque nese momento tampouco se podía decidir. A muller era difícil que decidira. Meu pai tiña unha farmacia e tiña que facer farmacia. En 2 anos e plantei. Me costou encontrar un pouco o camiño na escultura, porque eu empecei dibuixando e logo pois empecé en cerámica porque me era fácil. O que fixen foi prepararme, aprender de materiais para poder expresarme en forma escultórica. E iso foi o que fixen hasta que pasei ao metal. Iso é a curiosidade das persoas que estamos traballando continuamente en este mundillo do arte, da creación, que temos esas curiosidades. E cando ti queres plasmar algo, tes que conocer a forma de plasmarlo. Necesitas plasmar, comunicar con unhas planchas, que mira que frías son as planchas, e que te den un resultado de que o que está enfrente véndoas ten a comunicación con elas. Porque é unha loita, ca idea e logo plasmala. Cando empecé co metal, os mesmos compañeiros escultores, esos eran os primeiros que me poñían a zancadilla como podían. Porque, bueno, eu cando vou por aí non vou co mono posto ni con estas botas. A min, eu son unha persoa femenina que me gusta arreglarme, entón vou un pouco arregladiña. Porque claro, o estereotipo do escultor, pois ao mellor tiña que ir con un mono, cas botas, cos guantes, non sei, non che podo dicir. O que sí é que tiña como esa especie de rechazo físico. Eso o tuve sempre. Moitas veces pois digo algunha cousa, outras veces non digo nada.